Veciños independentes da Pobra denuncian o mal estado no que se atopa actualmente a estrada que une os lugares de San Isidro e Montañó. Din recoller o malestar dos veciños que habitualmente empregan o vial a diario para desplazarse ou ben para recoller auga, xa que nas inmediacións da zona existe unha fonte. Xa presentaron un escrito no Concello solicitando a súa mellora. Xa fixamos unha solicitud por escrito o mércores, o que se lle pedimos é que polo menos arranxe estos trozos que peor están, mentras non se consiga ao mellor pois unha partida, unha modificación presupuestaria para un arranxo pois un pouquiño máis a longo plazo. Por que se produce isto? Lóxicamente, como falo, non é unha estrada principal esta, pero sí que é unha estrada moi utilizada por veciños por ter a fonte, moi utilizada por camións, porque moitos camións veñen á extracción de madeira de tonelaxe, e depois, bueno, é unha das estradas municipais e como todas, pois teñen unha falla de mantemento pois bastante importante.